Estamos en Petit Comité. Estamos en Petit Comité. Bueno, pues moitas grazas por vir en este día tan bonito, que levamos un inverno tan xuvioso que imagino que todo o mundo ten. E temos actividades, outra actividade aí na 11, hai unha actividade sobre memoria histórica. Claro. Hai moita cousa. Hai moita cousa. Entón, pues, moitísimas grazas por acoller. Bueno, os que estamos somos todos vos. Vale, pues moitísimas grazas por vir. Teño que agradecer tamén a Suevia, que é a protagonista, a que lle pon voz a Begoña Camaño, que viñera hoxe aquí a compartir con nos esta presentación, que é a primeira presentación que facemos do libro desde a SPA, que quisemos facela aquí en Vigo porque, bueno, aquí naceu ela, e, bueno, penso que Begoña Camaño tamén tería moito que ver co que son os principios da SPA. Luisa tamén sabe moito desto, pero tamén estivo en a SPA con nós, que a SPA o que quere, o que pretende desde o seu inicio no 76 é unha escola inclusiva, galega e en galego, por suposto, e que mire por unha educación de calidade, non? E entón, ser un pouco soporte e colaborar coas escolas públicas, non? Que son as que deberían manter a nosa poboación e convertir Galiza nun país máis xusto, máis igualitario e con unha lingua propia que temos que cuidar. Na Asociación Sociopedagóxica temos moitas actividades, certames, sempre tirando un pouco da lingua, temos o tiro da lingua, un certame que se chama Coreografía, que ten moito éxito, no que bailan os nenos e as nenas cancións en galego, e outro curtas por Rosalía, que tamén se fan pequenas curtas na nosa lingua para difundir, e outras das cousas que facemos son publicacións, distintas publicacións, pero sempre ao redor da persoa a que se lle dedican as letras galegas. Begoña Camaño era unha muller que seguramente estaría, se non estaría aquí, estaría en algún local vendo, igual estaba no de memoria histórica, porque era unha persona polifatética, e ainda que Xosé Tomás vai vos falar dela despois, eu vou vos falar dela agora, pero el vai falar vos dela. Sí que nos parece que este ano é un gran ano, non só este mes de maio, senón un gran ano, porque a pesar de que nos coles de primaria, porque o libro sabedes que para crianzas, a súa literatura evidentemente non é para nenos e nenas de primaria, pero sí a súa vida. Por unha vez temos unha persoa que se achega moito a todos os principios que debían contribuir a unha educación de calidade. Era unha muller feminista que loitaba pola igualdade, que estaba ali onde se defendera calquer dereito, e que lle gustaba compartir, como estamos compartindo agora, todo o que sabía. Por eso lesivo, ainda que ela era mestra, lesivo a radio como ferramenta. E agora sí que vos vou a ler, porque escribín para Xosé Tomás, porque Xosé Tomás, sabedes, dixéstelo antes aquí, os que estades, pero é un dos nosos ilustradores máis recoñecidos, e as letras galegas algún día estou convencida que non o veremos, eu tampouco, pero se para él, está clarísimo. Non te quero mal, porque te estou dicindo que non as quero ver, pero bueno, sí, é desas figuras que eu, de feito, non vos vou ler unha cousa, porque sí que me parece importante, pero logo tamén vos vou ensinar aquí que ten tanto libro publicado, tanto premio, tantas cousas feitas, que non vos vou aburrir aquí, baixo ningún concepto un día como ese, que eso está todo colgado na rede e podedes mirarlo, non? Pero sí. Se vos dicen que publicamos libros, que temos ese libro tan bonito publicado, Xosé Tomás é ilustrador, humorista gráfico e autor de banda deseñadas. Ao longo da súa trayectoria colaborou en numerosos medios de comunicación e publicacións, deixando sempre unha pegada moi persoal, recoñecible polo seu estilo directo, expresivo e cheo de humanidade. As súas viñetas combinan humor e reflexión, facendo de quen as observa sorría, pero tamén pense. Participou en múltiples proxectos editoriais e culturais, ilustrando libros e publicando obras propias que forman xa parte destacada da creación gráfica galega contemporánea. Ademais, o seu traballo foi recoñecido con diversos premios e distincións que valoran tanto a súa calidade artística como o seu compromiso coa lingua e coa cultura galega. Pero máis alá dos premios e das publicacións hai algo que fai especial a Xosé Tomás: a súa capacidade para comunicar emocións e ideas cun simple trazo. Nos seus debuxos hai humor, hai crítica social, hai tenrura e unha mirada moi lúcida sobre a realidade que nos rodea. É deses artistas que conseguen conectar con persoas de todas as idades, porque falan de cousas moi fondas desde unha apariencia sinxela.
e por a nosa parte da SPG ter a oportunidade de que nos achegaren e nos dixera teño aquí unha cousiña de Begoña Cabañón e podemos facela xuntos, para nos dende logo, sen dúbida, un privilexio. Entón, ya paso, vamos a ver o vídeo primeiro, non? E logo, os deixo con ela. Moi ben. Vamos a ver e a escoitar o vídeo, pero teño que dicir precisamente que esta voz tan bonita que soa, temos ali a forma física que suele, que logo falarei dela, vale? Pero vamos a escoitar primeiro e a ver. Chámome Begoña e nacín nunha cidade que cheira a sal, onde as voces entraban polas fiestras como paxaros curiosos e alegres. Era outono e o mundo tiña frío, pero a miña familia abrigoume con palabras calorosas. A rúa era o meu universo. De nena aprendí que cada palabra é unha chave máxica. Abría libros de aventuras sen fin, abría portas a mundos novos, abría preguntas que volían no meu interior, preguntas e preguntas e... Na escola descubrín que as linguas son ríos que flúen e cantan, e a miña lingua, o galego, soábame a música de embrión e de pedra. Falar con ela era a forma que eu tiña para abrazar a terra onde nací. Ao medrar, decateime dunha cousa moi extraña. A historia era como un álbum de fotos onde as mulleres nunca eran as protagonistas. Por que estamos caladas? Preguntábame eu. E o vento só traía silencio. Entón decidín que iso tiña que cambiar. Un día entrei nun estudio de radio e sentín que a miña voz voaba e voaba polas ondas do ar, até chegar ao corazón das persoas. Fíxenme xornalista, contadora de historias, e non gostaba da injustiza, nin da mentira, nin dos abusos. Sentín que tiña que levantar máis alto a miña voz, porque había moito que cambiar. Levantei pancartas como bandeiras ondeadas, berrei sen medo polas mulleres, porque xuntas éramos un bosque forte e frondoso, que nunca máis debía arder. Medráronme as, coas que voei a outros lugares, outros mundos, onde escoitei diferentes palabras e namorei dos diferentes sons. Mais sempre volvía a miña terra, como volve a maré a súa praia querida. Sentín tamén a necesidade de me deter. Unha nube gris pousou sobre o meu corazón, que me detivo e me pediu que camiñase devagar. Ao chegar a noite, cando todo quedaba en silencio, facía algo moi especial. Con tinta e moita paixón, empecei a tecer fíos de ouro entre as mulleres do pasado e as mulleres do presente. E así chegou Circe, unha muller con mar nos ollos e liberdade nas mans. Nas páxinas dos meus libros escribín sobre mulleres que percorrían os seus propios camiños. Por isto naceu Morgana, coa súa memoria e a súa rebeldía, que reclamaba un lugar propio no mundo. Na miña vida había palabras escritas e palabras faladas, mas as palabras tamén son melodía, e decidín contar historias a través da música, que chega como unha frecha directa ao corazón. Escribir, falar, cantar, soñar. Un día, a miña pluma tivo que se deter, e a miña voz deixou de voar. Pero o meu silencio converteuse na voz de nenas e nenos que queren andar os seus camiños. Nací nunha terra que cheira a herba e sal. Viveu unha vida de bicos de palabras, cunha lingua que canta ao falar. Unha vida de compañeiras fiéis, de loitas necesarias e de azos que resoan no ar. E por que leo?
Leo porque tiven a sorte de descubrir a maxia dende pequena, porque tiven un avó que se inventaba historias, porque tiven unha nai que cada noite sentaba aos pés da miña cama e me lía poesías. Sabías que Begoña Camaño naceu no barrio vigués do Calvario o 14 de outubro de 1964? Tiña unha irmá e 2 irmáns. Ela era a segunda dos 4. Xa de moi pequecha devoraba libros clásicos, de aventuras, históricos. Mamá Carmen líalle contos ao pé da cama a ela e a súa irmá Beatriz. Estudou a ESB no Colexio Amor de Dios e o bacharelato no Instituto Coia II, que despois se chamou IES Alexandre Bóveda. Ata clases de francés da escritora feminista María Xosé Queizán. Cando leu a Odisea, escrita por Homero, decatouse de que non atopaba mulleres coas que identificarse. Sempre traballou na radio, en Radio Noroeste, en Radio Popular e na Radio Galega. Botou moito tempo en informativos, pero despois pasou aos programas culturais. Colaborou co movemento sindicalista e feminista nunha chea de publicacións, como Deliberadamente, Festa da Palabra Silenciada, A Sega, A Nosa Terra, Tempos Novos, AR e outras. Loitou contra a manipulación informativa, contra a violencia de xénero, contra o militarismo e a favor do aborto e os dereitos das mulleres. Denunciou a traxedia medioambiental do Prestige no ano 2002. Foi unha gran viaxeira. Estivo en Cabo Verde, Cuba, Senegal, Nicaragua, Chiapas, Italia, Holanda, Argentina, Honduras, Uruguai e noutros lugares. Grazas a esas experiencias, dirixiu o programa de radio Andando a Terra, sobre culturas e países do mundo. Begoña pasou por un período de depresión e a escritura foi unha das súas medicinas para sair adiante. Escribiu o seu libro Circe ou o pracer do azul, que foi publicado pola editorial Galaxia no ano 2009. Despois, en 2012, a mesma editorial publicalle o seu segundo libro, a novela Morgana en Esmelle. Morgana en Esmelle gañou premios como Ángel Casal, o premio da ALG, o premio da Crítica e o premio Losada Diéguez. Begoña tamén escribiu para música, o limiar do disco Rosalía Pequeniña, da cantante Uxía, e tamén o limiar do disco Canta o Cuco, do grupo María Fumasa. Begoña Camaño faleceu o 27 de outubro de 2014, cando tiña 50 anos. Recibiu homenaxes das súas persoas queridas e tamén de institucións e cidades. Bueno, pues boas tardes e moitísimas grazas por vir. Un día como de hoxe que presta estar fora ao sol, verdad? Que tanto se agradece despois de tanta choiva. Ainda que estábamos falando antes que a choiva tamén nos gusta, non? Pero bueno, tamén alegra o espírito tanta luz, non? E nos sube sustancias no cerebro tamén, que tamén fai falta. Bueno, eu quero principalmente dar as grazas a moitas persoas e en concreto pois a SPG, en principio, pois por confiar en min unha vez máis. Eu me considero, aínda que ilustrador e de vez en cando unha persoa que escribe, considero o 50% educador, non? É unha das miñas vocacións tan forte como pode ser a da ilustración. E entón, pois, síntome moi identificado coa SPG desde hai moitos anos, desde que coñecín a asociación.
porque, bueno, por todo o que dixo Ana, pero sobre todo porque, e estou moi agradecido tamén, porque moitas veces a un se lle ocurren cousas que levar á práctica para nenos, e eles sempre están pois moi receptivos, non? Pois para levar a cabo cousas, ás veces arriscadas incluso, non? Pois isto non deixa de ser arriscado, pois porque é un produto multimedia, no fondo, non? É un libro e un vídeo, e con moitas lecturas, non? Bueno, eu, falando así un poquinho, facendo un pouco de historia, pois traballei, fixen cosas coa SPG moi diversas, e é curioso porque sempre houve puntos que tocaban o feminismo, precisamente pois con libros como Exeria ou Sabela, personaxes históricos galegos que eran mulleres silenciadas ou simplemente non coñecidas, ou tamén, bueno, un libro sobre Rosalía tamén, pero curioso que tamén houve proxectos que para min foron un antes e un despois como educador, como por exemplo Manual de Escola. Manual de Escola 1 e Manual de Escola 2. E podo dicir que gracias a SPG coñecín personalmente e tive un contacto máis ou menos fluido con el, con Tonucci, con Francesco Tonucci, non? Que é unha das figuras máis importantes que hai no mundo en pedagogía, e se non é por la SPG, pois non coñezo. E descubrín pois cousas fascinantes do que Ana decía antes, non? De transmitir cousas moi grandes aos pequenos, parecendo, é dicir, facendo que pareza sinxelo, non? E que pareza casi un accidente. Cousas como ese proxecto, que é humor gráfico sobre a nosa profesión, facendo moita autocrítica, e de certa maneira tamén con rabia, por como somos e por como podemos chegar a ser nos colles, pois aprendi moitísimo, non? Entón, bueno, debolle moitísimo como a SPG como aprendiz, non? Como aprendiz de profesor que sempre serei. E con respecto a este proxecto, eu quería vos contar todas aquelas cousas que non se ven, porque o bonito dos libros non é só o que un ve, que ti o lees e ves unhas cousas, non? E ves o vídeo e ves outras. Pero a mí sempre me gusta contar como o backstage, é dicir, a trastenda de todo o que non hai visible no libro, pero que axuda a que o libro se faga. Entón quería contar así unha serie de segredos e unha serie de cotilleros e chismes que levaron a darlle forma a este proxecto para, por exemplo, que tuvese unha carga emocional importante, o que polo menos a mí me axudaron, non? Por exemplo, o título, Chámome Begoña, non deixa de ser unha declaración de intencións, claro, porque fala ela. Pero claro, eu decía, como pode falar unha nena, se esa nena medrou, na realidade, chegou aos 50 anos, e como pode seguir tendo voz de nena? Que sentido ten iso? Que é isto? Realismo máxico? É unha loucura? Pero no fondo atopei un sentido moi claro, e é, ainda que pareza cursi, eu creo que non deixou de ser nena, no sentido dos valores importantes dos nenos. Nos no cole sempre decimos que estamos rodeados do estadio evolutivo máis avanzado da serie humana, que é a infancia. Logo vamos para atrás, por desgracia, ou non. Pero hai xente que sigue mantendo eses valores, como son a curiosidade, como pode ser a capacidade de observación e de sorpresa, a flexibilidade mental, que hoxe en día a neurociencia nos di que sigue existindo na vellez, que sigue existindo a flexibilidade, a plasticidade neuronal, pero todo iso que siguen tendo os nenos e que nos enriquecen tanto día a día, pois era precisamente o que queríamos que tuvese o libro, é dicir, chámome Begoña, é dicir, sigo sendo unha nena con todas as virtudes que teñen os nenos só por ser nenos, non? Despois veo a decisión de facer un produto audiovisual, non? Por qué? E aquí veñen un pouco, pois, os segredos. Claro, Begoña Camaño dedicou casi toda a súa vida á radio. Era unha comunicadora nata que sempre tiña un micro diante.
E resulta que, casualidades da vida, no noso cole botamos a andar un proxecto hai 7 anos, creo. Igual Sueve o sabe mellor que a mí. Non te acordas, pero estabas desde hai moito tempo. Bueno, botamos a andar un proxecto no que creíamos moito como un proxecto pedagóxico, que era unha radio. Estaba che contando antes a ti que esa radio foi medrando dunha maneira tan exponencial, pois que agora, no Cole do Rosal, allí no Baixo Miño, nos chaman de moitísimos sitios de toda Galicia para dar formación a radios escolares de institutos, de colexios, e temos ido incluso a unha universidade para contar o proxecto. Entón digo que, por que enlacei isto? Pois a mí, particularmente nos proxectos para nenos, gústame rodearme de afectos, de cousas que a mí polo menos me digan algo afectivamente, porque creo que de alguma maneira eso se filtra no que logo se fai, non? E entón buscamos a protagonista femenina desta narración e pensamos, a miña compañeira que leva a radio e eu falamos, e ainda que lle demos bastantes voltas, era como que tiñamos moi claro os dous na mente, a Suevia que está ali atrás, Suevia Cividanes, que é alumna do noso cole, de terceiro de ESO, e é unha alumna, para min, excepcional, non porque saque boas notas, que tamén a saca. Para min iso realmente ten un valor relativo. Pareceme excepcional porque nos enche moito de orgullo aos docentes ver nenos cargados de valores culturais, como pode ser un compromiso co galego, por exemplo, e con Galicia, valores humanos, e moitísima humildade, a pesar de ser unha persoa moi poliédrica e moi formada, porque é música tamén, e temos tido momentos no cole duros, incluso, aos que ela lle puxo música co seu violín, e falou de momentos auténticamente duros no cole, que eu recordo moi ben, non, como director. E entón ela, pois, resumía moitísimas cousas, entón non había máis que mirar, non? E foi a que lle puxo a voz. E logo había tamén unha decisión como máis técnica, non? Necesitamos unha voz de nena, pero claro, Suevia é unha chica xa non é unha nena, pero sigue tendo unha voz moi doce, como poidestes observar, non? Entón, dixemos, aquí nos paramos porque necesitamos unha voz doce que transmita tenrura, porque para nenos pequenos necesitamos cercanía e proximidade cos pequenos que os coiten, pero ao mesmo tempo unha mente madura e estruturada, como é a dela, non? Entón, porque non é o mesmo falar desde unha mente que desde outra, e neste caso necesitamos pois unha mente, bueno, como a dela, unha nena desperta, inteligente e ben formada intelectualmente. Entón, porque así as palabras se din de outra maneira, e se entona de outra maneira, e se sinte o que se fala, non? Despois houve máis secretos dentro deste proxecto, e é que a radio, que tanto significou para Begoña, pois para nós tamén significa moito, e a mí particularmente a voz masculina, casualmente é fillo meu, e está estudiando comunicación audiovisual, pero tamén por accidente, porque ele iba para biólogo, pero precisamente a radio do noso cole e o ter que facer moitos proxectos audiovisuais no cole lle cambiaron absolutamente a vida, o cal non sei se sentirme orgulloso ou culpable, pero quero dicir que as dúas persoas que se escoitan son fillos da mesma radio e dun proxecto no que nos puxemos moitísimo empeño como educadores, non? Co cal, bueno, pois nos enche moitísimo de orgullo, non? Despois hai outra cousa, por que puxemos unha voz para nenos? O que se buscaba tamén neste proxecto era que houvese moitas lecturas, non? Entón, se mirades o libro, veredes que hai unha lectura que é a narración de Begoña, que fala en primeira persoa, e unha narración en terceira persoa, que son, bueno, datos da súa vida, curiosidades, etc. Porque os libros poden ter moitas lecturas, non? Por exemplo, os que facemos cómic ou banda deseñada, sabemos que pode haber, por exemplo, unha lectura así de corrido, non? Que te leva mellor unha hora,
ler un libro que se fixo en 3 anos. Pero logo hai outra lectura demorada que é na que te fixas nos detalles, na que te paras aquí, etc. E como cando vemos as películas varias veces. Pois queríamos que este libro tamén tivese esa doble lectura, a lectura continua e emocional, que é a que abriu tamén Suevia, e a outra lectura máis de datos, que tamén son moi importantes para entender, como decía Ana, unha vida exemplar e digna de imitar. Entón, bueno, eu nese momento me acordaba de un libro de un neurocientífico que é Francisco Mora, que se titula, está en castelán e di, non hai aprendizaje sin emoción. Entonces, claro, eso está xa máis que demostrado, pero que, claro, para falar con nenos, tú eres profe de nenos pequenos, e é que fallamos tantísimo na escola, pretendendo ás veces esquivar a emoción, e chegar aos nenos sin esa chispa de emoción que tes que suscitar para que as súas cabezas estean presentes, que era necesario que este libro fose emoción. Efectivamente, Begoña Camaño non era unha escritora para nenos pequenos, porque, bueno, as dúas novelas que escribiu eran para unha persoa adulta, era moi conqueiriana, no sentido de unha fondura léxica sobrecolledora, e que, lóxicamente, un neno pequeno ainda non está preparado para entender, pero, sin embargo, efectivamente, e iso non o falamos antes nós, a súa vida así é para nenos, é unha vida digna para nenos, porque a mellor de outros autores e autoras a súa obra é fascinante, pero a súa vida non ten por que coincidir, Sin embargo, neste caso, eu dime conta enseguida e dixen, bueno, é que esta persoa é un personaxe infantil, é un personaxe para enseñar leccións de vida, pois polo que decíamos antes, da curiosidade que tiña ela, a creatividade que tiña, o asombro, a resiliencia, o compromiso tan importante nos nenos, e logo unha cosa que a mí me gustou particularmente dela, ese desexo de exploración, e esa humildade. Unha vez lle leín unha, non sei se foi unha entrevista leída ou escoitada, pero que decía que hai formas e formas de viaxar, e decía que unha forma de viaxar é aquela que faz como turista e que pouco traes de volta, e aquela que era a que realmente ela facía, que era entrar con humildade na outra cultura, no outro, e con humildade abrir os ollos, escoitar, aprender e poñerte no teu sitio e ver que ti tes cosas moi boas e cosas peores, e que en todos os sitios hai cosas magníficas, e por eso tiña ese programa. Bueno, todos estes valores eu creo que a converteron nun personaxe digno de ser contado aos pequenos como un exemplo, incluso se non chegasen a ler as súas obras. Non sei se estou dicindo unha barbaridade, pero me parece que un personaxe xa só ela digno de que sexa contada aos pequenos, E que ademais na escola, perdón, sí, porque eu teño moito rollo. Na escola sempre estamos buscando referentes galegas e en ela. Temos unha referente feminista, galeguista, activista, o sea, temos todo o modelo, non? Todos necesitamos un modelo onde reflectirnos para medrar, e Begoña era un modelo digno de eso, o que queremos ser moitas Begoñas, o sea, lá houbera moitas Begoñas, e moitos Begoños, non sei, pero me refiro a moitas persoas que seguiran esa estela que deixou ela, non? Porque si é certo que é unha persona que canto máis te chegas a súa vida, pois máis te das conta de que o mundo sería moito máis justo, non? Nesa maneira de crear amigas, de incluso é unha persoa que é un achego con moitísimo respeto, porque ten das unha volta e atopas con unha amiga de Begoña, alguén que viveu con ele, que te conta toda esa capacidade que tiña para facer que te sentiras moi ben ao seu lado, non? E eu cada vez lle digo máis ás mamás, eu quero persoas que ti
coas que ti queiras estar al lado. Sí. Construir persoas nas que ti confíes e queiras e te guste sempre estar a seu lado, non? E eu penso que era, para mí, que non a coñecín, que era moi así, non? De que todo o mundo quería estar con ela, compartir con ela, e que ela era esa muller acolledora, non? Que desde esa personalidade que tiña, pois quería mellorar as cousas, non? Pero sempre desde unha mantendida, non? E iso eu penso que é un modelo moi bon para a nosa infancia. Mira, dende o Ateneo, vou intervir, porque como Sí, sí. somos así pouquiños que comité, Perdón, sí, limos no Club de Lectura hai anos, un par de anos, ou igual 3, non sei, decidime, leramos Circe, o Proceder Azul, e agora, con motivo deste ano de dedicarlle ás letras galegas, pois lemos a que nos quedábamos, Morgana Esmelle. E veu outro día, foi a principios deste mes, veu Ramón Nicolás, que tamén ten un libro, non? E ten un vídeo que saibades que se pega ten orgado un vídeo no que falan dela, de Doña Camaña, Ramón Nicolás, Uxía e Falla. Sí. E entón veu Ramón Nicolás, pero estaba na sala Fernando, que do noso club de lectura, que a tratou moito. Entón, claro, nos contaba el de primeira persoa como era Begoña. E para rematar os actos do Ateneo, con motivo deste... ¿Qué? ¿Alguén? Ah, no. E para rematar temos a presentación do libro de María José Porteiro, que escribiu sobre a súa faceta de xornalista, que o presentará aquí, e na mesma sitio onde estades, e ven Uxía Senlle, que foi super amiga, e ben Bea, a súa irmá. Entón, bueno, para rematar, eu creo que vamos a ter un ano moi de Begoña. Entón, vos quedades no medio, vos, a parte das criaturas. E que ademais eu creo que enriquece moitísimo, é dicir, o feito de ter unha persoa literariamente tan boa enriqueceu moito o xornalismo, porque eu coñezo xente que a coñeceu na Radio Galega, non? E que traballou con ela, e decían que estaba a outro nivel lingüístico, non? Sobre todo o nivel lingüístico predominante nos xornalistas, non? Igualmente enriqueceu é dicir, o feito de ser poliédrica, non? É dicir, todo o que saía do medio pasaba para o outro, non? E vamos decir algo tamén con respecto a isto, e é que me pareceu tamén moi valente na súa época, nunha entrevista, bueno, esta sí que foi televisada, o feito de falar abertamente, que me parece tamén importantísimo que os nenos o normalicen, cando falou da saúde mental. E decidimos tamén, bueno, se decidiu incorporado ao libro, porque podía ser unha anécdota máis, é dicir, todo o mundo ten problemas de saúde alguna vez, pero eu particularmente dixen, creo que debe aparecer esta páxina, non? E de feito me plantei moitas veces como debuxar a depresión. E de feito é un bicho negro que se informa, non? Que acompaña da man. Porque claro, como lle contas o que é a depresión a un neno de 8 anos? Ten que ser algo moi intuitivo, sin palabras, non? Casi unha impresión, quizáis medo, seguramente, ou desconcerto, seguramente desconcerto, pero me pareceu tamén moi avanzado para a súa época, porque, ollo, estamos falando de hai bastantes anos, e isto avanza moi rápido, pero hai 20 anos non estaba a cousa como está agora, en canto a saúde mental, non? En canto a normalización. E sei que falou con unha naturalidade desto que me pareceu digno tamén de contar aos pequenos, non? De que é normal, que pasa, e que se supera, e bueno, para mí foi un reto, parecerá unha tontería, pero como debuxar a oscuridade mental pasaxeira para nenos pequeniños, non? E xa me tocara facelo outra vez precisamente coa SPG, que era a Negra Sombra de Rosalía. Negra Sombra, sí, que me deu moito traballo pensar como debuxa a Negra Sombra. Casi nada. Pois sí, bueno, pois eu, nada, simplemente a
palabra que me quede gracias, porque gracias a ese pega pola enorme confianza que teñen sempre en min, espero non decepcionalos. Moitísimas grazas a Suevia, porque sei que supuxo un reto para ela, e todo o que asume o fai ben, porque se empeña, claro, porque pon a súa vontade onde a ten que poñer, porque é unha persoa moi centrada. Teño que dar as grazas tamén ao meu fillo que non está aquí por todo o que fixo tamén para este traballo, e é unha persoa que non está aquí, pero tamén dixen que lle iban a pitar os oídos, porque ia falar dela, que é unha persoa con moito carisma no noso centro, que se chama Lola Sánchez, que é daqui de Vigo, pero é mestra e pedagoga no noso cole e artífice de que a nosa radio teña tanta proxección, porque ten unha visión pois eso, moi pedagóxica, que unha radio pode dar de sí tanto para traballar a lingua como para traballar o autismo, como pode ser a inclusión con nenos con timidez, os talentos, e dicir que é unha ferramenta tan multifacética. Entón, bueno, como ademais queda grabado, pois dou as gracias a ella tamén de corazón. E, bueno, non sei se tedes curiosidades, preguntas... Vamos a ver, queríache que cando tú plantexas que non sabías como representar gráficamente a depresión, a mí pareceme moi acertado que fixeras ese monstro que acompaña a nena collida da man. Moitos nenos sufren depresión, e moitos nenos das nosas escolas estamos vendo os índices de suicidio por moitísimas razóns. A mí pareceme moi acertada, é bonita a idea, moi bonita. Hai outra que tamén me gusta moito, que a veces se reflexa nunha nube, que é como se a cabeza non estuvera onde tiña que estar, non? Como me gusta moito tamén os libros infantís, non me gusta nada que se representa a depresión como unha habitación oscura, como un espacio oscuro onde ti estás incorporado dentro. Gústame que a depresión te acompañe, te ocupa a cabeza, vaya da man, pero non que tú estés metida nesa nube, nin nesa nube, nin nesa caixa, nin nese espacio negro. Eso pareceme moi atinado e moi que lograche moi ben esa idea. E despois tamén hai unha cousa que agora ao longo de todo este tempo, deste ano que vamos a estar aí tan pendiente, que se vexa tamén que é normal que pasas por este período, pero que ela, Begoña, era a cousa máis cantareira do mundo e a cousa máis leda do mundo. Entón, que ese tema que é a depresión, que parece que nos ten que abrancar toda a vida, pode ser puntual. E todo o mundo somos suxetos, estamos a un lado ou a un paso da depresión. E normalizala e pensar que realmente a depresión pode dar luz ao arcoíris e a salir, pareceme moi bonito pola tua parte. E logo o feito tamén de que a escritura lle axudou como unha especie de catarse, que ela mesma recoñeceu, non? Que a escritura era para ela unha especie de trampolín para sair, ou polo menos para continuar, que é algo tan importante na depresión, continuar, non deixarse. O feito de que fose da man non foi casual, efectivamente, foi unha decisión, porque entendo que ten que ser unha labor de acompañamento, como dis ti, e de aceptación. Está aí, e xa está, e ti camiñas, non te paralizas, non? Entón me parece moi bonito o feito de que ela falase abertamente, e dado que ela falou abertamente en medios públicos, foi polo que decidín incorporalo, porque me parece algo tan íntimo que non hai por que contar, pero dado que ela deu o paso de contalo nunha televisión pública, me deu a sensación de que había unha intención moi importante de que se soubese, de que se normalizase, e dixen, pois, os nenos tamén a teñen que normalizar, porque o que dis ti eres psicóloga e o sabes mellor. Sí, tamén hai algo importante, que ela escribía moito pola noite. Sí. Eso tamén é algo como que realmente a escritura acompaña moitísima axuda a volcar
Na psicología procúrase que todas as persoas, aparte de falar, escriban. Pero o feito de que ela o fixera pola noite tamén ten algo que ver con eses períodos de soidade, pero tamén de oscuridade. E eu creo que o feito que ela falara da depresión é moi de agradecer como os procesos de cancro. Antes decíase morreu desa enfermedade rara, desa enfermedade longa, desde que o cancro se lle chama cancro, e eu tuve cancro, e eso todo, esa palabra hai que nomeala, hai que sacala, hai que decilo, que poñerlle nome. Despois, algúns, incluso podemos vivir durante moito tempo, non? Despois de ter cancro. Pero poñerlle as cousas o nome, e algo que hoxe temos tantísimo nos xóvenes e adolescentes escolares, sempre que pensemos que os nenos non teñen problemas, e teñen problemas tan grandes ou maiores que nós, pero non teñen ferramentas que temos nós. O sea, que ese proceso é moitísimo máis duro nun escolar, na adolescencia, que sempre se falou, pero que hoxe realmente o exterior é moi agresivo e é moi duro. Entonces, eu que sempre traballei na educación especial, onde había menos denarios para cando repartiron os denarios, non sei quen nos repartiu, a eles doulles menos, non? Pois realmente nese período no que estes nenos tiñan menos denarios, había que darlle moitísima forza para que eles puderan vencer a sí mesmos e o entorno, que é moi, moi, moi complicado. Parece moi interesante. Suevia, que nos contas? Que pensaches cando acudimos a ti? Eu estou super agradecida iso, sobre todo, porque é que de todas as persoas que hai, que parece impresionante que fuera eu. E sorprendeu-me, sobre todo iso. Pero, pues, moitas gracias, porque eu mesmo que non me esperaba. Entonces, é como de repente, pero como é, sabes? Porque non... É iso, non me esperaba. Para nada. Pero moitas gracias. Hai un valor moi grande que ti tes, e espero que non o perdas, a ver se che vai subir a cabeza o que che vou dicir, pero hai un valor moi importante que tes, que me parece ademais moi inteligente, que é a humildade. É un valor, a humildade é moi inteligente. Non hai sabio que non sexa humilde, e se non é humilde non é sabio. Entonces, ti eres brillante, non digo pero, sino eres brillante e humilde, vale? Entonces ese foi un valor que queríamos incorporar, porque non deixa de ser un personaxe, a voz é un personaxe, entendes? Bueno, estou aquí facendo de profe, pero que é así, claro, a voz é un personaxe, claro que sí. E porque, ademais, hai que pensar tamén que nas escolas haberá nenos que non saiban ler, porque ainda son moi pequenos. Entonces o vídeo vai ser a única forma que teñan de... Bueno, non a única, pode haber un mediador, pode haber unha mestra, un mestre que lles conte o conto. Pode ser que o lean eles, pero pode ser que sexas ti que lle o conte, porque o escoitan. E, bueno, acompañado da música, eu creo que crea un clima tan envolvente que, bueno, atrapa emocionalmente aos pequenos, non? Que é tan importante. E os maiores. Nos o día 15 que celebramos as letras, todo o cole de Mugardos empezou co vídeo. E fin, abrimos a xornada escolar co vídeo. Pois mira, que non o sabías. Todo o cole de Mugardos... Todo o cole de Mugardos escoitou a primeira narración da historia, escoitou na tua voz. Que ben. Perdón, gustaríame que tamén pensarades, cando facedos os vídeos, incorporar unha pequena ventaniña en lingua de signos. Temos na SPG hai... Sí, porque, bueno... Sí, tamén temos, bueno, pues con pictogramas, temos toda unha serie, temos 3 abecedarios que están todos colgados con lingua de signos, temos un abecedario vegetal con flores galegas e con poemas e traducidos a lingua de signos, outro animal e outro do mar, que os podedes ver na canal de YouTube, e temos unhas cartas que xa vos mandarei aquí para que teñades no Ateneo, unhas cartas que teñen todas cada carta ten unha letra do abecedario, pois o signo,
e coa letra e o poema por detrás un código QR que vai aos vídeos. Eso está moi ben, pero cando se presenta vídeos, sempre hai unha pequena, nunca pensamos nesa pequena parte da poboación que non, hoxe afortunadamente, con implante coclear, seguramente os que queiran incorporarse a esa nova tecnoloxía serán, pero todavía van a quedar moitas esquinas que só teñen signos. Sabes que pasa? Que cando ten subtítulos, porque o bon do vídeo son os subtítulos, e normalmente, o sea, sí que poden ter esa narración escrita tamén, porque, claro, poden ler. Sí, poden ler, pero sí, os meus alumnos sempre decían non pensan en nós. Sí, estou de acordo contigo, completamente, non penses que non, hai nenos xordos que non adquiren a nivel lector na rapidez dos subtítulos. E adultos, moitísimos adultos, que se moven no mundo dos xordos. Entón, eles, cando ven algo, claro, nos coles de integración, pois sempre teñen que baixar cos demais alumnos, entón eles aburrense, e que estades todo o tempo cantando, facendo, non sabemos o que decimos, non entendemos a obra de teatro, non? Entón, claro, hai que, de feito, o signar, que está reconocido como unha lingua máis, e ten o seu reconocimiento, ainda que os meus alumnos pedinlles, fíxenles, dixinlles, non lles pedín, ensineinos a falar, pero creo que esa pequena consideración, así como xardís que incorporan o braille ou eso, parece, pois están pensando en min, tamén eu estou aí nesa historia, estaría moi ben. Sí, completamente de acordo. De feito, sempre o temos aí na cabeza, a verdade que non chegamos a máis, e tamén o dos pictogramas, porque si é certo que nos queremos... con intérpretes que signan maravillosamente, que en Vigo tedes moitos. Sí, no, claro, pero a veces é unha cuestión de... No, completamente de acordo, e a verdade que cando facemos algo na SPG intentamos facelo, pero a veces, bueno, pues as posibilidades son as que son, e por desgracia, porque eso é un problema, pues a veces o económico tamén é o que é, e entonces a veces todas as cousas teñen... No, xa, pero que a veces... A tecnoloxía sí, a persona que sí... No, claro, pero sí, eu te entendo e a mí me parece o ideal e o que ten que ser. Pero sí é certo que por desgracia, porque eu son unha desgracia, sí que non se pensa, pero non se pensa desde arriba tampouco destes presupostos. Nos traballamos con subvención, o sea, as asociacións traballamos con subvencións. Dependemos das diputacións, a Asociación Sociopedagóxica Galega, de feito, vos iba a decir, o libro está aquí a venta, pero non está en librerías. Non se poñemos o libro a venta en librerías, non lle poderíamos pagar as osetomas. O sea, me refiero, isto non debería ser igual nunha presentación, pero como estamos en confianza, por desgracia, eso é así, e nos, eso, estou completamente de acordo contigo. A mí me dá moitísima rabia que os incorporen, que descubriran no mundo dos signos os políticos para pedirlle o voto, pero logo non exercen. Sí, claro, oye, vótame que mira que tengo el intérprete, pero o día do mitin. O día do mitin. Descubriron que chegan máis xente. Que chegan máis xente. No, e a mí me parece perfecto, e creo que temos, e toda a túa reflexión, que saibas que esa idea temos na SPG e falámola moito. Pero logo... Que te entendo, que sei que realmente... Sí, pero logo realmente é unha cuestión de... Bueno, pois de... E é unha tristeza, porque eso me imagino que pasa en moitos outros ámbitos. Entón, sí, o sea, toda a razón do mundo, e que saibas que nós tamén o pensamos moitas veces, e de feito facemos moitas cousas nesa línea. Pois o vídeo, bueno, se Tomás o fai, o sabe, foi unha cousa que ademais tiña que sair pronto, porque, bueno, e logo eso, o libro, por exemplo, podes collelo hoxe, ou vamos a deixarte, se queres, Luisa, uns exemplares, pero non se poñemos na librería, nós non queremos ganar nada, se pega non gana nada, que somos unha asociación sin ánimo de lucro. Ainda así, vamos a perder o que nos podemos permitir perder, porque tamén é ganar, pois ofrecerlle isto ás persoas, non? Eso é a ganancia máis grande, non? Pero por desgracia, a economía nos permite sobrevivir. Entón, recollo, seguro que hai algún, de seguro que acabaremos atopando pois algún xeito de, bueno, pois hai que facer un curso de lingua de signos, non sei como será, pero atoparemos algún xeito de facelo mellor, pero esa é unha dos camiños por donde queremos camiñar.
Entón, bueno, pues agradezo porque agradezo eso que dixeras, que saibas eso que estamos e que, bueno, pues sí, que ese defecto ten, clarísimamente. Nada, gracias a ti. Mira, que tipo de contidos tedes nunha radio escolar? Mira, na radio escolar nosa hai contidos de todo tipo. Unhas veces parten de onomásticas, outras veces parten de, imagínate, de celebración da ciencia. Por exemplo, para que te fagas unha idea, agora mesmo nenos de un ano maiores que ella están facendo co profesor de Historia programas sobre curiosidades históricas e sobre curiosidades lingüísticas que proceden de feitos históricos, é dicir, frases feitas, por exemplo, andar en fila india. Mira, fraseoloxía, claro, que vamos a falar no Ateneo. Entón, frases que teñen o seu sentido en feitos históricos puntuais. Tense feito, mira, un dos programas máis emocionantes que se fixo no noso cole foi puramente comunicativo. Cando a pandemia, todos tiñamos a máscara. Entón, había nenos novos que chegaban e non lle coñecían ben a cara ao mestre. Ou ao revés, profes novos que non lle coñecían as caras aos nenos. Ben? Entón, a esta compañera miña, que é un xenio, dixo: imos crear un programa que se vai chamar Sen Máscaras. E entón, os nenos preparaban entrevistas a todos os profes para indagar nas persoas. Entón, facíanche preguntas sobre a túa trayectoria vital, sobre os viaxes, sobre... Era unha forma, sabes, para que te fagas unha idea de que tanto poden ser contidos curriculares como calquera invención que se nos ocurra que teña que ver con algo formativo a nivel global. Pero o do currículum nos parece tamén moi importante, porque a radio non vai por aquí, ou eso queremos que hai que fazer. A radio non vai por aquí e os contidos por allí, sino que na medida do posible a historia se mete na radio, a matemática se mete na radio, porque senón estás transmitindo aos nenos que a radio é un extra. Non é un extra, non é un adorno, é importantísimo. Eu son profe de inglés, teño feito programas en inglés, entrevistas en inglés, puntuables para nota, que como creo que hai que valorar os traballos dos nenos e non decir, bueno, é un artificio e... Eu estive como invitada, levoume Lucía Fornos para falar de igualdade. Estive na vosa radio. Sí, é verdade. Pois tes que estar aí nas fotos, claro. Sí, teño que estar nas fotos, mandou un vídeo. Sí. Temos un tabuleiro enorme cheo de fotos. Os invitoume, eu creo que o ano pasado ou anterior, non me acordo ben cual. Sigue con vos, Lucía? Non. Pois sí. Moi ben. A canto vendedes o libro? Que temos que pagar? A 12. A 12 euros. Bueno, pues temos que pagarnos algún, non? E os que deixes, que finalidade teñen? Que se os podemos vender e despois vos pasaríamos... Sí? Se hai alguén que poñemos por aí... Sí, que va aquí, logo sea... O nivel de Ateneo xa vedes, casi todos somos xente xubilada, pero bueno... Pero tedes netos. Si, no. Digo, porque podía haber máis xente que fora, que quixera para a escola ou para tirar de partido. Sí. Eu, por exemplo, son fan dos álbumes ilustrados, entón, ahora que dices que, bueno, me encanta, me parece que o álbum ilustrado, bueno, e isto que vendo deseñada, ten unha capacidade tan grande de condensación de ideas fermosísimas que eu, a miña idade, sigo comprando álbumes ilustrados por goce persoal. E eso se me queda a miña amiga, sabe perfectamente que todo eso. E no club de lectura tamén, aparte que fagamos narrativa, sempre ao longo de todos os anos temos un de banda deseñada tamén. Claro. Traballamos con algún banda deseñada. Iba a facer un apunte que non ten nada que ver, pero antes falaste da lingua de signos, e eu falou do confinamento, e eu lembreime, no noso cole, bueno, son profe de primaria, de primeiro, segundo, se non lle sale, a lingua de signos no noso cole, bueno, na miña clase en concreto foi o apoio coas máscaras, porque claro, os nenos, cando aprenden a ler,
moita da información está aquí. Efectivamente. E non tiñan esa información. negra. E nos, o meu alumnado aprendeu a ler gracias á lingua de signos, o sea, temos que agradecer. Pero eles inventaron unha máscara que Transparente. Transparente, sí. Transparente. Bueno, algúns Tiña que ser, porque senón... Pero, sí. Pois nos apoyamos na lingua de signos, porque tamén xa non só era a conciencia fonolóxica, xa non, o sea, aquí tes moita información, pero incluso as máscaras, ainda que sexa transparente, perdes moito son. Para eles, cando están aprendendo, teñen que distinguir moitos sons que son moi parecidos. E a lingua de signos, e de feito, eu ainda hoxe, pola mañá, moita menos que teño que utilizo a lingua de signos para facilitarles a vida. Entón, que triste o que estou dicindo, porque eles facilitarnos a vida a nós, non? Nese contexto, non? Porque tamén nos ofrecen esa lingua e non é certo que... Houve unha moda un tempo que se facía, non había máscaras, pero sí que se asociaba cada letra con... Sí, bueno, sí, unha moda, creo que xa pasara, non? Sí que é certo que en AEL, as profes da AEL teñen, pero non exactamente a lingua de signos, teñen uns signos, bueno, non en todos os coles, o normal é que se traballe con Montfort, que son uns signos, pero non son os da lingua de signos española, pero si utiliza signos para asignar cada letra, para axudarles a ver a posición de... Son onomatopédicos, son sobre todo... No, que son signados, pero sí que sitúan en lugares diferentes, depende como se... Sí, pero sí son signos, sí que é certo, pero non son outros signos. Son creados para eso. Sí. Hai un método de ensinanza pluralista de sordos que ten 4 partes, que é unha parte musical, unha parte corporal e unha parte verbal. Entonces, que un profesor croata que nós tuvemos aquí en Vigo de forma moi exclusiva, moi cara, porque viñan 4 personas de Croacia que sabían a fonética española e que ajudaron a que os nosos nenos hoxe saiban cantar, porque o que é o ritmo é o corpo é unha caixa de resonancia. Entonces realmente hai que aproveitar todo eso para que non sea esa voz monocorde que había antes, que falabas así nasalizado, que os sordos non se lles entendía nin fonéticamente, nin prosódicamente, nin rítmicamente. Axudou moito a estas cousas. Bueno, perdón que estou monopolizando. Nada. É moi interesante o que dis, Bueno, tamén temos aquí alguén de cegos, o sea que a inclusión é para todos. Mira, unha pregunta, literaria. Estou tendo un pensamento así moi idílico ou estamos asistindo este ano unha cousa ben interesante desa concordia que está existindo con unha muller, que foi tan transgresora e que realmente ten unha escrita que pon en valor tantas cousas distintas. Bueno, non sei, por iso digo, non sei se teña unha visión moi idealista, pero vamos a engañar que non está vendo apropiacións indebidas, non está vendo, bueno, eu sei, bueno, algo dixeche, que son comentaxe de que na distancia curta sí que ganaba, pero non todo o mundo temos esas horas de celebrar esa distancia curta. E eu estou vendo de que hai moita transversalidade, non? Hai un acordo sobre unha muller que en fin, que hai que aplaudir. Sí, eu penso que era esa capacidade que tiña, bueno, que tía coñecías, entón agora xa me dá un pouco de vergonza. Fernando, que eu falei nele. Fernando coñeceu personalmente. Claro, o que nos chega é, claro, que tiña esa personalidade tan arrolladora e que era capaz de acoller, non? De acolledora, e logo ademais que la tiña tantas aristas. Teño unha amiga que sempre di, todas as personas teñen unha arista donde vai encaixar contigo, entón hai que intentar buscar esa arista, non? E para mí Begoña, para mí personalmente, pues era eso, tan poliédrica como dixetes ti, que sempre tiña un oco donde o teu quebracabezas se podía apoiar. Eu creo que canto máis poliédrico un é, como era o caso dela, que eu tampouco a coñecía, ainda que coincidín traballando nun medio, que era Tempos Novos. Sí que coincidíamos, porque eu facía un humor gráfico e ela escribía de vez en cando. Pero a mí me parece que debe de ser eso, non? Que o feito de ser poliédrico é moi raro que non encaixes con alguén e que non teñas puntos de interés, porque tanto era radio, tanto era texto para música, tanto era a falar de viaxes, é que é unha persoa moi seductora.
E logo... Porque eu, no momento en que me metín a afondar neste proxecto, botei semanas absorto. O sea, eu estaba na casa e falaba seguido dela, nas comidas, e me decían os meus fillos, pero que che pasa? O sea, estaba poseído, porque decía, que interesante, que vida máis atractiva, o sea, que personaxe máis... E logo é certo que os sorrisos, bueno, a mí me gusta moito a xente que sorrí, e as fotos de Begoña que están por aí, todas están, ten un sorriso na boca, e eso, non sei, a mí gustame moito a xente que sorrí, porque parece que te podes achegar e que con tranquilidade, non? Era moi cercana, e sobre todo empatizaba con, creo que con todo o mundo. Tedes aí a irmán que é o seu vivo retrato, vamos, comparo moitas veces porque son espontáneas, moi cercanas, neso gaña muchísimo. Pero Begoña concretamente o que vía era que tamén tiña esa... era guerreira. Claro, esa forza, sí. Formaba, non? Que son moi atractivo tamén. E tamén esas conversas que puiden estar, era, pois, indagaba, a ver, ti que... Intentando, claro, xa que íbamos no coche os dous, o mellor, pois, ela dicíame, tal, te coñeces tal, porque eu vivo por aquí, polo Calvario, estes detalles que sempre se fan cada vez confiar máis na persona que vas ao lado. Non era distante, era moi cercano. Para calquera. Mira, eu tuve dúas conferencias que escoitei que me impresionaron ao longo da miña vida, non? A primeira foi sendo estudiante de COU a Otero Pedrallo, que tiña a forza da palabra, tiña un don coa palabra. E a segunda que me impresionou foi Tonucci, que ti mencionaxes, que utilizaba, pois, a forza da imaxe. Lembro uns dibuixos de Mafalda que dicían todo con 4 rasgos, non? E, bueno, me gustou tamén a cousa de poder utilizar como axuda pois a imaxe, e cada vez temos que tender hacia eso, non? Utilizar todas as ferramentas que van vindo. Sí, hai un libro de Teresa Durán, que é unha gran figura na literatura infantil, que é catalana, e que ademais é pedagoga, e eu tive a sorte tamén de tratala bastante, e ten un libro que xa só o título é maravilloso e parece casi unha tese, que é Ler antes de ler, e precisamente fala dos libros de imaxes. Que leen os nenos antes de ler palabras? Imaxes. E realmente as leen, porque a responsabilidade que temos os ilustradores para iniciar os nenos nas historias é enorme, porque lles estás contando moitísimo, se faz ben, consecuencias de imaxes, podes falar de emocións, podes falar de figuras retóricas, podes falar de 20.000 cousas nas imaxes, non? E Tonucci, a verdade, que é un mestre para iso, non? Para contar con isto toda unha teoría educativa. Os debuxos de Frato. Sí. A mí me entristeceu moito unha cousa que unha vez me dixo. Me dixo, levo, non sei, cantos anos debuxando a Frato. E vexo que coa miña neta están facendo tan mal na escola como facían comigo cando era pequeno. E me dicía, non valeu para nada. Eu nas primeiras reunións de cole sempre lles digo ás familias que Tonucci sempre dixo que os bancos nos parques onde son os nenos, os bancos onde sentan as familias, tenían que estar de espaldas. E iso é o máis parecido á miña infancia, non? A infancia que tivemos os que estamos aquí, que nos deixaban libremente a resolver conflitos, que eu creo que está afectando agora. Nos aprendíamos a resolver os conflitos fora, na rúa. E agora sempre temos un adulto que resolve os conflitos con nós, e iso está creando problemas realmente, non? Porque nós temos que aprender os nenos e as nenas teñen que aprender a frustrarse. E Tonucci, para mí que é un sabio, claro, un referente, pues gustoume moito esa frase de nos parques, os bancos, tenían que estar de costas onde xogan os nenos e as nenas, non para que os deixáramos crecer realmente, como teñen que crecer, non? Aprender. Maravillosa. Sí, é unha frase que eu sempre, cando xa teño un pouco de confianza, igual na primeira reunión. Bueno, el postula sempre tanto tamén porque as criaturas vayan solas ás cidades educativas, non? De que vayan solos á escola,
e é unha persona maravillosa. Sí. Tuve unha sorte enorme de coñecelo hai moitísimos anos en Burgos. Sí, eu coincidín tamén nunha... E foi unha maravilla porque resulta que eu iba tamén a dar unha ponencia e entón, quen non coñece Burgos? Non coñecía Burgos, Tonucci e eu. E entón tuvemos a sorte de que a persoa que nos enseñou Burgos Tonucci e a min, o sea que para mí foi un placer. Un regalo total. E aparte ten unha cosa en común con Suevia, que é moi humilde. Bueno, a mí me parece unha persona... Sí, unha persona encantadora. Un sabio... Totalmente encantadora. Totalmente encantadora. Moitísimas gracias. Bueno, moitísimas gracias a vos por vir. Vamos a continuar el ritmo, ¿no?